Descubrir América estuvo ben, pero supuso un gran problema. Recordamos que todo isto empezou por culpa das especies e o comercio. O continente tapaba o camiño cara ao leste. Entón, polo Tratado de Tordesillas, todas as illas das especies só podían chegar os portugueses. Por sorte, no ano 1513, Núñez de Balboa, pola zona de Panamá do Estreito, atopou o que el chamou o Mar do Sul, que é o Océano Pacífico. Se viu que era enorme, entón significaba que se podía pasar dun mar a outro. A partir de aí foi cando empezaron a buscar a maneira de facelo. Sempre respetando os territorios de Portugal según o tratado. Entón, Magallanes conseguiu convencer o emperador Carlos I, como rei, para permitirlle buscar a Illa das Especies a través dun paso a través de América. Así que no 10 de agosto de 1519, con 5 naves e 250 tripulantes, Magallanes saeu de Sevilla. De Sevilla foron as Canarias, como sempre, e baixaron ata a parte sur de Sudamérica. Iban mirando se podían seguir cara ao oeste, buscaban, encontraban un río, veían que era agua doce, seguían, se veían que era agua salgada, se metían, chegaban a un lugar sen retorno, volvían a salir, volvían a entrar, así un montón de veces, ata que no 21 de outubro de 1520 atoparon o paso, chamáronlle o Estreito de Magallanes. E tras un penoso viaxe por todo o Océano Pacífico, chegaron ás Illas Filipinas. Nas Illas Filipinas, o 27 de abril de 1521, Magallanes morre nunhas peleas cos nativos. Entón, Elcano é quen ten que facerse cargo da expedición. Xa puxeron rumbo a casa, navegaron a redar de África con moito cuidado porque era a zona portuguesa e chegaron a Sanlúcar de Barrameda o 6 de setembro de 1522. Das 5 naves chegou unha, 250 tripulantes, 18. Inda así, o viaxe a nivel financiero foi un éxito, a pesar de todas as perdas. Chegaron con 381 sacos de especies e despois de pagar todo, ainda sobraron 300.000 baravedís, que máis ou menos serían como 7.000 kilos de plata. E ademais de todo isto, demostraron que a Terra era redonda, que xa se suponía, pero había que demostralo. E trouxeron novas especies, animais, vegetais, falaron das novas culturas, das novas linguas, toda unha aventura.